Ola de novo a outra entrega coas oracións que tiñades que facer o domingo. A primeira oración era "Dixo tantas parvadas que ninguén lle prestou atención". Nesta oración o que temos é un que ten valor consecutivo, pois podemos sustituílo por lo tanto, dixo tantas parvadas, polo tanto, ninguén lle prestou atención. Entón, cando analizamos unha oración bipolar consecutiva, lembrade que hai que facer as dúas caixiñas, pero dúas caixiñas que están contidas nunha para indicar o tipo de bipolar que é. Bipolar consecutiva, nunha caixiña sai o nexo, e nas outras dúas caixiñas temos a parte antecedente e a parte consecuente. Esta última sempre vai con nexo. Despois dentro, pois, analízase como unha oración simple normal, cada unha das caixas. Despois temos fai o problema seguindo as instruccións do profesor. Neste caso temos unha oración composta por subordinación introducida por un xerundio. Sabedes que os xerundios introducen distintos tipos de oracións. Cando teñamos unha forma destas e non un nexo os típicos que acostumamos a encontrar, o que temos que facer é ir sustituindo por eses nexos que temos comodín para cada un dos tipos de oración. E vemos que efectivamente se o sustituímos por segundo conforme a oración queda perfecta, fai o problema segundo as instruccións do profesor. Entón, temos aí, en toda esa parte que empeza polo xerundio, unha subordinada adverbial modal. Fai o problema desa maneira, así. E despois, o seguindo, que é o xerundio que temos aí, sempre cumpre a función de predicado porque, ante todo, os xerundios infinitivos e participios, ademais de ser nexos, son verbos. Entón, teñen a función de seren predicados. Na seguinte, o policía asegurouse de que a vítima estivese protexida. É unha oración composta por subordinación. O nexo subordinado é ese que é un que completivo. Fixadevos que aquí o importante é ver un suplemento, asegurarse de. Todos os suplementos son unha frase preposicional, é dicir, unha frase que ten dúas partes, a parte enlace e a parte termo, e da parte termo sae a oración subordinada substantiva, é dicir, que unha oración subordinada substantiva pode ser suxeito, complemento directo, complemento indirecto, atributo, e pode incluso ser termo dunha frase preposicional como este o caso. Fixadevos que cando sustituímos esa parte por iso, ese iso colócase despois do de, non antes do de, é dicir, ese de, esa preposición non vai incluída na subordinada. O policía asegurouse de iso. Ese que funciona no nivel subordinadas substantivas, pode ser tamén neste tipo de oracións interrogativo, exclamativo, pero neste caso é unha conxunción completiva, non ten ese valor interrogativo nin exclamativo, como ben se ve. Imos a outras tres oracións máis. Pinta o retrato como che explicou o profesor. Temos outra oración composta por subordinación, está introducida por ese como, unha partícula tamén moi productiva, en canto que introduce distintos tipos de oracións. Neste caso temos unha adverbial modal. Pinta o retrato dese xeito, así. E ese como é un adverbio, como todos os comos que introducen adverbiais modais, e que é unha función similar a que teñen o cando e o onde, complemento circunstancial, neste caso de modo, vale? Na seguinte oración temos estas serán as pegadas de quen viviu antes aquí. Quizás esta teña unha maior complexidade. É unha oración con verbo copulativo, onde o suxeito é estas. Cal sería o atributo? As pegadas de quen viviu antes aquí. Aquí o importante é non separar pegadas de quen viviu antes aquí, porque todo iso de quen viviu antes aquí é unha característica desas pegadas. Estános dicindo unha característica
dese substantivo, que é a parte principal dese atributo. De feito, vemos que non podemos sacar as pegadas e deixar de quen viviu antes aquí porque a oración quedaría incorrecta. Estas serán de quen viviu antes aquí, é dicir, de quen viviu antes aquí depende directamente de pegadas. Por eso é o modificador desta palabra. Entón, nos sacamos nese atributo unha frase nominal, determinante nominal, despois quédanos unha frase sustantiva porque seguimos tendo un sustantivo como palabra principal de toda esa estrutura. E despois, cando cheguemos á preposición, temos que sacar o modificador dese núcleo pegadas. É unha frase preposicional co seu enlace, e no termo é precisamente onde sae a subordinada adxetiva substantivada. Adxetiva substantivada porque leva o nexo quen, con E aberto, un nexo propio deste tipo de oracións, igual que canto e o que. Fixadevos que sustituiríamos toda esa subordinada por S. Estas serán as pegadas de S, vale? Lembrade que as adxetivas substantivadas poden sustituirse por iso ou S dependendo se falamos de persoas ou seres inanimados ou outras circunstancias. As pegadas dese. Despois, a función de quen? Que facemos neste caso? Pois o que xa comentamos moitas veces. Coa nosa aspiradora de relativos aspiramos o quen, situamos aí un demostrativo, ese viviu antes aquí, a función que teño ese será a función que teño quen, neste caso o suxeito, vese moi claro. Antes, CCT, complemento circunstancial de tempo, e aquí complemento circunstancial de lugar. Imos por la seguinte, última desta folla. O partido celebrarase onde estaba previsto. É unha composta por subordinación, ten dentro unha subordinada adverbial locativa de lugar, o partido celebrarase ali, con ese nexo tan característico das adverbiais de lugar. Un nexo que ten sempre a función de complemento circunstancial de lugar e que é un adverbio. O previsto pois sería un atributo de estaba. Fixadevos aí nese atributo, non despistarse con estes verbos copulativos, ser, estar, parecer, que levan este tipo de función tan característica destas estruturas atributivas, copulativas, perdón. Imos agora a outra oración que ten, quizáis, un poquinho de... ten algunha complexidade maior. Os siareiros, berrando de alegría, saltaron ao ver o impactante gol. É unha oración composta por subordinación e aí o que temos é un xerundio que está introducindo a subordinada, unha subordinada adxetiva. Xa vos poño aí abaixo, que os xerundios introducen adverbiais modais e subordinadas adxetivas, vale? Entón, como non confundilos, como ter moi claro que introducen unha e non outra, porque cando se tratan de subordinadas adxetivas, como é este o caso, o xerundio pode sustituílo polo relativo cal, ou incluso pode sustituir toda esa estructura que vai entre comas por un adxetivo. E fixadevos que vai xusto pegado ao substantivo. Entón, fagamos esas comprobacións. Os siareiros, os cales berraban de alegría, efectivamente pode sustituirse por o cal, ou podemos sustituir a toda esa estrutura por un adxetivo. Os siareiros, emocionados, saltaron ao ver o impactante gol. Entón, ese berrando está introducindo o nexo dunha subordinada adxetiva e, ademais, como calquera dos verbos, é predicado dentro da súa subordinada. Saltaron ao ver impactante gol. Cando saltaron? Pois ao ver impactante gol, nese momento. Aí temos outra subordinada adverbial temporal. Pero esta tamén é moi curiosa porque fixadevos que o nexo aí sería o propio o, esta contracción. En varias gramáticas poñenlle simplemente nexo. Incluso teño visto algunha gramática na que meten este o co verbo, a todo iso poñenlle núcleo do predicado. Eu considero que o correcto é sacar ese ao como nexo, é dicir, indicar que é unha frase preposicional co seu enlace, co seu termo, e ver sería o predicado desa estructura subordinada.
Que viron? Pois viron o impactante gol. Vale? Entón, eso sería un complemento directo, unha frase nominal. Así que cuidado, porque aquí temos dúas subordinadas, unha subordinada adxetiva, modificando os siareiros, dicíndonos como están eses siareiros, e unha subordinada adverbial temporal. Poñovos aí abaixo unha aclaración para que teñades en conta cando os xerundios introducen subordinadas adverbiais modais. Neste caso, o xerundio que funciona con ese valor adverbial estaría modificando a un verbo. Por exemplo, frite usando aceite. Como frite? Usando aceite. Ese usando refírese ao verbo fritir. Modifica o verbo. Non se pode sustituir por o cal, non podemos dicir frite o cal non ten sentido, nin podemos meter aí un adxetivo, sustituir todo iso por un adxetivo. Frite usado, por exemplo. Entón, sí que se ve claramente cando o xerundio introduce adverbiais modais e cando subordinadas adxetivas. Despois tamén vos poño aquí abaixo que nesa oración, cando cheguemos ao o, hai que sacar ese nexo. Poñovos tamén unha equivalencia con nexo cando para que vexades que é un adverbial temporal. Saltaron cando viron o impactante gol. E pasamos agora á última oración, que di: esa é a cidade na que naceu meu avó. Aí tiñades que, antes de analizala, correxir un aspecto moi importante, e é que lembrade que no relativo o que, a que, os ques, as ques, non podemos contraer ese artigo coa preposición se antes vai un sustantivo. Entón, habería que refacela e quedaría dese xeito: esa é a cidade en que naceu meu avó. Agardo que vos derades conta desta pequena argallada que vos fixen, para que esteades alertos sempre que vexades esa construción, vale? O que, a que. Lembrade que ese artigo sí que contrae coa preposición se antes non vai o sustantivo, como ben se explica en varias gramáticas galegas. Ben, unha vez que xa empezamos a analizar, temos unha estrutura copulativa con ese verbo é, un suxeito co suxeito esa. E qual sería o atributo? A cidade en que naceu meu avó. Todo iso sería o atributo. Non podemos separar a cidade en que naceu meu avó, porque se eu lle saco a cidade, pois quedaríame esa é en que naceu meu avó. Vedes que queda coxa a oración, claro, porque non podemos separar o modificador dese substantivo cidade. Entón, hai unha frase nominal, con determinante nominal, ou unha frase substantiva, e con núcleo modificador, e nese modificador é onde nos hai a subordinada adxetiva. Esa é a cidade agradable. A cal sería aquí ese modificador, esa subordinada adxetiva? Pois ten un verbo que funciona como predicado, naceu, meu avó sería o suxeito, e aí o que nos pode levar a certa complexidade é o en que. Ese en que equivale a nesa cidade. Entón, ese sería o complemento circunstancial de lugar, que é unha frase preposicional co enlace en e co pronome relativo que. Vale? É dicir, que ese en que equivale a na cal, nesa cidade, naceu meu avó. Entón, é un complemento circunstancial de lugar. Atentos con iso. E ata aquí agora as análises de hoxe.